país ocupado como noso, só que neste caso por 4 estados, por Irán, por Irak, por Siria, por Turquía, un país con máis de 40 millóns de habitantes, tamén con unha larga historia de opresión. A liberdade que nos dá poder escoller o rival, pois permítenos que podamos facer cousas como estas e darlle voz tamén a outros povos que son e que están oprimidos como nós. E apoiamos a los gallegos e Galiza sempre. E que saben. No 2010 tiven a inmensa sorte de ser convidado ao Kurdistán, a Amed, a capital, no estado turco, e coñecer que o que separa a Galiza de Kurdistán son bastante menos de 5.000 kilómetros, non? Hai unha coincidencia cultural, unha coincidencia política, unha coincidencia emocional entre estes dous países, entre as dúas nacións, que hoxe, bueno, pois encima do campo de fútbol, pois estáse vendo que sintonizan como povos irmãos, non? Por unha parte soy curdo, por outra parte soy gallego, ya me considero gallego. E digo a todo o mundo que eu son galego nacido en Kurdistán. Estamos falando de que nun primeiro momento intentamos contactar pois, con xogadores curdos que estaban no Kurdistán, pero evidentemente nas zonas ocupadas, tuvemos problemas para conseguir os visados, é dicir, por exemplo, a embaixada de Irak non cedeu, non deu de ninguna visa pois, aos xogadores que están agora mesmo pois, no Kurdistán, pois, na zona iraquí. O mesmo pasou en Turquía. Intentámolo pois, a través da embaixada francesa, pero tampouco conseguimos. Entón, o resultado é que tuvemos que conseguir xogadores curdos, pero que agora mesmo están pois, en Europa. E, de feito, parte da selección curda pois, son xogadores vidos dende Alemania, vidos dende Francia, vidos dende Dinamarca, e todos eles pois, facendo moitas horas de autocarro pois, para poder estar aquí. De feito, a delegación curda, estamos falando de 35 persoas, 17 xogadores, pero 35 persoas, e todas vidas dende países europeos. Hai que dicir que veño cos xareiros porque merecen que o povo galego este con eles porque son os únicos que están a loitar polas nosas seleccións. Eu estou aquí porque Galicia ten dereito a unha selección que nos represente a galegos e a galegas. Nos creo que temos, igual que temos cultura, temos lingua, temos que ter unha selección. Tiñámolo xa conseguido co anterior goberno, e chegou este e din que non as eleccións, é algo que non, é que non sei, non dan explicación de por qué, porque non sei que dano podemos facer por vestir a nosa camisola. De organizar esta necesaria xornada de reivindicación da oficialidade das nosas seleccións deportivas. Tamén ten demostrado a firme bondade de contribuir a visibilizar e dignificar o deporte feminino. Poucas e poucos saberán que no pasado mes de setembro as mulleres da Traíña das Rías Baixas gañábamos a bandeira da Concha por quinta vez consecutiva. Nas Traíñas, no rugby, no ciclismo, no fútbol, no boxeo, as mulleres tamén existimos. E pode parecer absurdo ter que lembrar continuamente a existencia dunha realidade evidente. Mas, lamentablemente, continúa sendo necesario. Nunha sociedade que ten designada aos homens como protagonistas, non é de extrañar que no eido deportivo aconteza o mesmo. Falar de deporte femenino é falar de deporte invisible. Mentre os medios de comunicación non nos dan visibilidade, non temos referentes, é imposible acadar autoestima, reconhecimento social e, sobre todo, máis importante, que é a necesaria esponsorización. En fútbol femenino podo dicirse que hai unha xogadora que non lle permitiu o seu club ir, que é o Friol. Eu a mensaxe que lle mandaría ao Friol é que non estamos a facer por xogar aquí un partido. Que se van quitar a subvención por deixar unha xogadora vir. Eu sinto moito, Geluco, pero xa cho dixen, e repito, decepcionasme moito, porque
aquí estamos para pasarlo ben e para reivindicar a nosa selección. O que das a entender non dixendo vir a xogadora e que non te interesa a nosa selección. Estamos tentando pois, a prol do fútbol gaélico, que nos parece pois, un desporto pois, que podemos potenciar, que temos oportunidades de xogar internacionalmente. De feito, outra das cousas que fixemos este ano foi o primeiro xogo internacional dunha selección de fútbol gaélico galega contra Bretaña, e foi de feito foi o primeiro xogo entre seleccións que non fosen irlandesas, que non fose irlandesa, pois internacional. Non temos máis que agradecer, simplemente pois, dar os parabéns a todas esas persoas que traballan, que non teñen preocupación ninguna, pois, se pertencen a unha organización, a outra, que simplemente saben que o traballo das persoas unidas pois, poden conseguir cousas como estas, e seguramente máis importante. Obrigado pois, a todas elas. Viaxe ao Kurdistán para apañar estrelas é un libro autoeditado, e que penso que pode aportar á literatura de viaxes do noso país, de Galiza, pois unha nota de curiosidade, non? De como nós, que somos un país de migrantes e de exilados, tamén, alén disso, podemos ser un país de aventureiros, de aventureiras, de viaxeiros e viaxeiras. E o Kurdistán, a pesar deses 5.000 km, está aí ao lado, moito máis perto do que pensamos, non?